11 minutos, estamos en directo aquí no Termómetro, na Televisión de Galicia. Presten atención a esta imaxe, porque ten absolutamente soliviantados, xa antes ya mosábamos, os veciños e veciñas de Cambados. Hai ao redor dese círculo, ven que se pode atisbar a presenza dunha muller que a persoa que grabou este vídeo afirma que a autora deste lume que el di que ten como único obxectivo botalo a él desa finca. Un conflicto, 1:12 minutos, que, Bernardo, queremos entender, porque, como dicimos, ali en Cambados non se fala de outra cousa. Por que querería esta muller botar a ese veciño dali, deste xeito? Pois imos situarse, che parece, Rocío, a orixe desta lea. Estamos na parroquia de Castrelo, en Cambados. Unha veciña é propietaria dunha leira que di que está abandonada e deixalle un anaco dese terreo a outro veciño a cambio de telo limpo, de ter limpo o terreo. Por iso este veciño mete ali os seus cabalos. Non houbo problemas durante 5 anos, pero hai 3 meses este veciño asegura ter recibido un ultimato: ou retiras os cabalos ou se lle prende lume a leira. O veciño non o fai, non retira os animais, di que investiu moitos cartos e moito traballo no mantemento dese anaco de leira e exixe que para retirar os animais ténselle que pagar o transporte dos cabalos. Que pasou a pasada fin de semana? Estámolo vendo. As pacas de palla que ali había arderon. E preguntámonos que contan os veciños que puido ter pasado. Rocío Padín, volvemos contigo. Cales son as súas sospeitas? Bernardo, está delo a ver, seguimos aquí na leira que esta pasada fin de semana foi calcinada e na que aínda se ven esas columnas de fume que continúan a ser constantes aquí nesta leira. Topámonos con Alberto, o propietario destas alpacas de palla que foron calcinadas. Bo día, Alberto, como estás? Buenos días. Bueno, aquí estamos, aguantando, porque isto non ten perdón de Dios, pero bueno. Que foi o que aconteceu aquí? Pois aí o que aconteceu foi que a señora me dou autorización para meter aquí os cabalos, porque non traballaba a finca esta, estaba chea de silvas e tal, eu limpeina, cerreina, metín aquí os cabalos, dei autorización para meter aquí os rolos de erva seca, pero bueno, de aí uns meses para cá, pois empezou a decirme que tiña que sacar todo aquí, aparecía a porta dos cabalos aberta e os cabalos fora, e bueno, ao final non tuve máis que quitar aquí os cabalos, pero os rolos, como hai uns gastos para poder sacalos de aquí, dixenlle que non iba a cargar con eses gastos, que ela dou autorización para metelos aquí. E bueno, non se queren facer cargo cos gastos, entonces estaban aí os rolos e levo durante a semana pois prendendo o lume todo por aí alrededor. Xa foi a casa miña nai a amenazarme que os quitaba ou non que mos queimaba, e leva toda a semana, como podedes ver por aí, queimando rastrojos e tal tumba, hasta que o viernes pois aí ao lado mismo do plástico onde estaban os rolos situados, a 50 centímetros, prendeu unha fogueira, escapou o lume, según ela, escapou o lume, tamén escapara nun monte aquí atrás hai un ano, tamén lle envenenou os cans aí a un veciño, ela supostamente... Vemos por aquí, estamos a dar plano agora, compañeiros, de os restos de algunhas desas fogueiras que di Alberto que tiveron lugar esta semana, non? Sí, que ti non plantaches lume. Non, para nada, eu aquí levo tempo sin vir, o martes empezou aí cerca da porta, foi todo alrededor, hasta que o viernes pois, chegou a queimar os rolos. Contanche os veciños, ti aquí non estabas, non? Que o lume comezou na parte de atrás da finca. Sí, a mí chamou aquí unha veciña, dicíndome máis un veciño, dicíndome que estaba o lume pegado xa aos rolos, que iban a saltar por rolos e tal, e bueno, cando eu cheguei xa, nada máis aparcar o meu vehículo, pois xa vin como ardía o plástico e os rolos, e nada, non tuve máis que chamar a Guardia Civil e os bomberos, porque era un escándalo, e incluso había algún neumático encima para aguantar o plástico que non voara, e bueno... Material inflamable, claro, que pode que propicie, non, esa propagación do lume. Justo. Cantos rolos? Cal era o seu custe económico? Pois o Guardia Civil que estuvo aquí tomando ata, pois dixo que había sobre 68. Eu, bueno, pois a min dame igual 68 como 64, unha denuncia pois en 64. O custe o ano pasado, a escasez de palla subeu unha salvajada, estaba sobre 75 euros cada rolo posto aquí. Espero que este ano non chega tanto, pero bueno, sobre 55, 60 euros, eu xa puxen sobre 55 euros, uns 3.500 euros, algo así. Un custe económico elevado, pero o máis preocupante é a situación que están a vivir agora os veciños, que se sinten amedrentados ante posibles novos incidentes que poidan ter lugar logo deste conflito veciñal aquí en Castrelo, no concello de Cambados.